Ola, queridos amigos e queridas amigas, benvidos e benvidas de novo á miña canle. Chámome Rafael Fernández Louro e son profesor de idiomas. Que tal? Como estades? Neste vídeo traivos a lectura do relato titulado Viendo llover en Galicia, traducido ao galego, Vendo chover na Galiza, do escritor galardoado co Premio Nobel de Literatura Gabriel García Márquez. Este verán, a Galiza e outras rexións da Península Ibérica sufriron unha vaga de lumes sen precedentes. Centos de miles de hectáreas foron devoradas polas lapas. Montes, vales e chairas verdes sucumbiron a unha man sinistra que tinguiu todo de negro, un negro de loito e de tristura. Onde había verdor, hai desolación. Onde había esplendor, hai destrucción. Onde había canto, hai silencio. Onde había cor, hai negror. Onde había vida, hai morte. Que veña a choiva bendita, a choiva que regala vida, unha choiva que pinte de cores o lenzo de cinza negra que cobre unha terra ferida. E tras a choiva, un arco da vella de esperanza que nos faga reflexionar. Non estamos a destruír a nai terra, estámonos a autodestruír. Temos que rematar co desprezo e coa soberbia coa que tratamos o planeta, que desde hai millóns de anos fai posible a nosa existencia. Agardo que vos guste. Imos aló. Vendo chover na Galiza. Traducción ao galego do relato Viendo llover en Galicia, de Gabriel García Márquez. O meu vello amigo o pintor, poeta e novelista Héctor Rojas Herazo, a quen non vía desde fai moito tempo, debeu sufrir un estremecemento de compasión cando me viu en Madrid abrumado por un tumulto de fotógrafos, xornalistas e solicitantes de autógrafos. E achegouse para dicirme en voz baixa: lembra que de cando en vez debes ser amable contigo mesmo. En efecto, fiel á miña determinación de complacer todas as demandas sen ter en conta a miña propia fatiga, facía xa varios meses, quizais varios anos, que non me ofrecía a min mesmo un agasallo merecido. De modo que decidín regalarme na realidade un dos meus soños máis antigos: coñecer a Galiza. Alguén a quen lle gusta comer non pode pensar na Galiza sen pensar antes en calquera outra cousa que nos praceres da súa cociña. A morriña empeza pola comida, dixo o Che Guevara, tal vez añorando os asados gastronómicos da súa terra arxentina, mentres se falaba de asuntos de guerra nas noites de homes sós na Serra Maestra. Tamén para min a morriña da Galiza empezara pola comida, antes de coñecer a terra. O caso é que a miña avoa, na casa grande de Aracataca, onde coñecín os meus primeiros pantasmas, tiña o exquisito oficio de panadeira e practicaba o mesmo cando xa estaba vella e a piques de quedar cega, ata que unha crecida do río lle escanizou o forno e ninguén na casa tivo azos para reconstruílo. Pero a vocación da avoa era tan definida que cando non puido facer pans seguiu facendo xamóns. Uns xamóns deliciosos que, porén, non nos gustaba aos nenos, porque aos nenos non lles gusta as novidades dos adultos. Pero o sabor da primeira proba quedoume gravado para sempre na memoria do padal. Non volví a topalos xamais en ningún dos moitos e diversos xamóns que comín despois nos meus anos bos e nos meus anos malos, ata que probei por casualidade, 40 anos despois, en Barcelona, unha rebanada inofensiva de lacón. Todo o alborozo, todas as incertezas e toda a soidade da infancia volvéronme de súpeto nese sabor, que era o inconfundible dos lacóns da avoa. Daquela experiencia xurdiu o meu interese por descifrar a súa ascendencia. E buscando a súa, atopei a miña nos verdes frenéticos de maio ata o mar, e nas choivas fértiles e nos ventos eternos dos campos da Galiza. Só entón entendí de onde sacara a avoa aquela credulidade que lle permitía vivir nun mundo sobrenatural onde todo era posible, onde as explicacións racionais carecían por completo de validez. E entendín de onde lle viña a paixón de cociñar para alimentar os forasteiros e o seu costume de cantar todo o día. Hai que facer carne e peixe, porque non se sabe que lles gusta aos que veñen xantar, adoitaba dicir cando escoitaba o asubío do tren. Morreu moi vella, cega e co sentido da realidade trastornado por completo, ata o punto de que falaba dos seus recordos máis antigos como se estivesen ocorrendo nese intre, e conversaba cos mortos que coñecera vivos na súa mocidade remota. Contáballe estas cousas a un amigo galego a semana pasada en Santiago de Compostela e el díxome: «Entón a túa avoa era galega, sen ningunha dúbida, porque estaba tola». En realidade, todos os galegos que coñezo e os que vin agora sen tempo para coñecelos, parécenme nacidos baixo o signo de Piscis. Non sei de onde vén a vergoña de ser turista. A moitos amigos en pleno frenesí turístico oínlles dicir que non queren mesturarse cos turistas, sen decatarse de que, aínda que non se mesturen, eles son tan turistas coma os outros. Eu, cando vou coñecer algún lugar sen dispoñer de moito tempo para ir máis a fondo, asumo sen pudor a miña condición de turista. Gústame inscribirme nesas excursións rápidas, nas que os guías explican todo o que se ve polas fiestras do autobús, á dereita e á esquerda, señores e señoras, entre outras cousas porque así sei dunha vez todo o que non hai que ver despois cando saio só a coñecer o lugar polos meus propios medios. Porén, Santiago de Compostela non dá tempo para tantos pormenores. A cidade imponse de inmediato, completa para sempre, como se nacese nela. Sempre crin, e sigo crendo, que non hai no mundo unha praza máis fermosa ca da Siena. A única que me fixo dubidar é a de Santiago de Compostela, polo seu equilibrio e polo seu aire xuvenil, que non permite pensar na súa idade venerable, senón que parece construída o día anterior por alguén que perdera o sentido do tempo. Talvez esta impresión non teña a súa orixe na praza mesma, senón no feito de estar, como toda a cidade ata nos seus últimos recunchos, incorporada ata a alma á vida cotiá de hoxe. É unha cidade viva, tomada por unha multitude de estudantes alegres e buliciosos, que non lle dan nin un só respiro para envellecer. Nos muros intactos, a vexetación ábrese paso polas gretas nunha loita implacable por sobrevivir ao esquecemento, e un atópase a cada paso, como a cousa máis natural do mundo, co milagre das pedras florecidas. Choveu durante 3 días, pero non dun xeito inclemente, senón con intempestivos espazos dun sol radiante. Porén, os amigos galegos non parecían ver esas pausas douradas, senón que a cada intre nos daban excusas pola choiva. Talvez nin siquera eles eran conscientes de que a Galiza sen choiva tería sido unha desilusión, porque o seu é un país mítico, moito máis do que os propios galegos imaxinan, e nos países míticos nunca sae o sol. Se viñesen a semana pasada terían atopado un tempo estupendo, dicíannos, avergoñados. Este tempo non corresponde á estación, insistían, sen lembrarse de Valle Inclán, de Rosalía de Castro, dos poetas galegos de sempre, nos cuxos libros chove desde o principio da creación e sopra un vento interminable, que é talvez o que sementa ese xerme lunático que fai diferentes e amorosos a tantos galegos. Chovía na cidade, chovía nos campos intensos, chovía no paraíso lacustre da ría de Arousa e na ría de Vigo, e na súa ponte, chovía na praza, impávida e casi real de Cambados, e mesmo na illa da Toxa, onde hai un hotel do outro mundo e do outro tempo, que parece agardar a que escampe, a que cese o vento e resplenda o sol para empezar a vivir. Andábamos por entre esta choiva como por un estado de graza, comendo a moreas os únicos mariscos vivos que quedan neste mundo devastado, comendo uns peixes que seguen sendo peixes no prato, e unhas ensaladas que seguían medrando na mesa. E sabíamos que todo aquilo estaba alí por virtude da choiva, que nunca acaba de caer. Hai agora moitos anos, nun restaurante de Barcelona, Oínlle falar da comida da Galiza ao escritor Álvaro Cunqueiro, e as súas descricións eran tan deslumbrantes que me pareceron delirios de galego. Desde que teño memoria oínlles falar da Galiza aos galegos de América, e sempre pensei que os seus recordos estaban deformados polos espellismos da morriña. Hoxe acórdome das miñas 72 horas na Galiza e pregúntome se todo aquilo era verdade, ou se é que eu mesmo empecei a ser vítima dos mesmos desvaríos da miña avoa. Entre galegos, xa o sabemos, nunca se sabe. Ben, este foi o relato. Podedes lelo a través das ligazóns que atopades debaixo do vídeo. Que veña a choiva, que veña e traia a vida e leve a morte, que traia esperanza para os nosos montes e para os seres que neles habitan. Isto foi todo. Ata o próximo vídeo. Cuidádevos moito. Adeus!